Bueno, ¿cómo se explica esto? Un tiro, un gol, muchas ocasiones falladas, la afición, equipo, partido. A ver, non sei como se explica, pero xa nos pasou varias veces. Nada, eu unha vez máis me vou satisfeito co traballo do equipo. Quizá, pois, sí que pequenos detalles, temos algunha pérdida máis en inicio, no pase entre líneas, pois de feito, algunha excepción que puidamos xerar algún centro máis e que, bueno, pois quixemos buscar unha mellor posibilidade e non o conseguimos, pero, bueno, ainda así, pois creo que dentro do que o control do partido e do xogo fomos mellores. É certo que nos enfrentábamos a un rival que de medio campo hacia adiante ten moitísimo talento, futbolistas de nivel na categoría, e bueno, creo que nos superaron un par de presións en todo o partido e unha delas foi o gol, que nos colle un pouco despistados, sobre todo aí por dentro, porque creo que o plan estaba claro, creo que o plan saiu, creo que na presión na primeira parte fomos capaces de xerar moitísimas recuperacións ou forzar pérdidas incluso que puideron dar en unha ocasión manifesta de gol. Encontramos por dentro a Iago na primeira parte poucas veces, creo que aí sí que estuvo un pouco partido, nos esperábamos quizá, bueno, ou intentábamos ter un pouco máis de chegada de profundidade con Alex, creo que despois con Pedro pues sí que tomamos un pouquinho máis de xogo entre líneas, e creo que aí volvimos a mellorar na segunda parte, pero bueno, creo que entre a primeira e a segunda fomos capaces de xerar, pues eso, moitas chegadas. Creo que o portero fixo varias paradas, sobre todo eu vexo unha que me parece das mellores paradas que levo visto na temporada. Bueno, debemos insistir, traballar, se non somos capaces de marcar ou de ganar partidos coas ocasións que estamos xerando, pues intentar facelo máis, pero o equipo, pues eso, creo que deu unha boa versión, creo que volveu a dar un paso adiante en intencións e simplemente nos falta pues meter ese gol ou, bueno, creo que polo menos empatar, non? Creo que era bueno, cando menos empatar era o merecido. Bueno, non nos queda outra que insistir, creo que vendo a actitude e o traballo dos futbolistas, pues estamos preto, estamos tocando, hai moitos duelos directos, nós temos que ver o noso traballo, evidentemente, e estamos cerca, pero bueno, evidentemente queremos conseguir a puntuación que nos permita salvarnos canto antes. Creo que hoxe estuvemos cerca de poder dar unha das mellores versións do equipo, ainda así nos falta, sobre todo nas áreas, pues, ser máis eficaces. Unha lástima, porque creo que o equipo se deixou a piel hasta o final para conseguirlo. La afición de 10, ¿verdad? Sí, moito ambiente, bueno, a verdade que tamén, pues, dali, pues, tamén moita xente, e bueno, a verdade que deu gusto o partido, pues, ojalá fora de casa é máis complicado, pero sí que o partido que nos queda, pues, volvamos a repetilo, outro derbi, ojalá, pues, podamos regalarle a afición esa victoria que creo que tamén merecen, porque bueno, os que veñen son moi fieles e apoian moito o equipo, pero bueno, que sepan que o equipo se vai deixar todo pola semana e nos 3 partidos que nos quedan para poder asegurar o obxectivo canto antes.